Favorable a esta proposición non de lei por varias razóns. A primeira é que realmente é unha vergoña que a Unión Europea teña que amenazar con unha demanda pola inanición da Xunta en materia de saneamento das nosas rías, en concreto no saneamento da ría de Pontevedra, que leva anos sufrindo a contaminación dunha instalación que xa debería de ter desaparecido da ría, como é Celulosa. A segunda é que despois dos episodios de peche da ría no último ano para actividade do marisqueo e o xa endémico peche dos polígonos de Mesillón nesta ría poñen en evidencia a deixadez da administración autonómica no exercicio das súas funcións, é dicir, unha demostración máis de que ese alarde de eficacia Feijóo non é máis que pura propaganda. A terceira é que estamos a sufrir episodios moi graves de contaminación na nosa ría que afectan os ecosistemas e as producións pesqueiras e marisqueiras, xerando perigo e episodios preocupantes para os recursos, tal como está a acontecer, por exemplo, na ría de Arousa, onde as capturas de marisco están en franco declive, ou na ría de Ferrol, a máis contaminada de Galiza. A depuradora de Placeres, como xa se dixo, non dá abasto, está preto da illa de Tambo, poden verse fácilmente vertidos de aceite, bolas de grasa, papéis e outros residuos que están afectando gravemente a ría de Pontevedra. Debería instalarse, ademais, un laboratorio permanente na saída da estación depuradora de Placeres para facer comprobacións de como saen as aguas desas instalacións e poder contrastala coas aguas do emisario. Aumentar tamén a frecuencia do control dos vertidos, xa que actualmente realízanse cada 3 meses, mentras que os químicos e biolóxicos realízanse únicamente unha vez ao ano. Xa en outra, falando outra depuradora, como xa se dixo, a depuradora de Pollo está a espera da disposición dos terreos, é dicir, despois de non sei cantos anos seguimos a espera, porque a Xunta ten moi pouca capacidade de diálogo e de chegar a acordos. Problemas de saneamento na Galiza que se dan polo interés en reducir custes no saneamento, inda que despois os custes se eleven máis pola perda que temos na nosa producción no mar, das nosas especies. Problemas de saneamento que veñen da combinación de vertidos directos de agua residuais urbanas e industriais o mismo saneamento, co cal nunha zona tan pluviosa como Galiza fai que automáticamente cada pouco tempo no inverno se desborden as depuradoras e as aguas fecais volvan a sair o mar novamente. Polo tanto, un sistema que nos está costando cartos e que realmente non está dando solución os problemas de saneamento das nosas rías. Pero ademais hai que ser moi hipócrita para vir aquí a falar de preocupación sobre contaminación, cando o 1 de agosto deste ano o Consello de Ministros eleva o límite de contaminación por sulfuro de calcio de 10 microgramos por metro cúbico en 24 horas a 70 microgramos por metro cúbico en 24 horas. É dicir, aumenta a permisividade da contaminación, cando se hai estudios que demostran que a contaminación do aire é absorbida polo mar dunha maneira moito máis intensa que pola propia terra e que esa contaminación está afectándose aos produtos do mar. Polo tanto, é un auténtico suicidio económico e un auténtico asesinato da riqueza das nosas rías. Pero, xa para rematar, refírome a unha iniciativa presentada pola parlamentaria que lles fala para que se declare a nulidade de pleno dereito da autorización concedida a 31 de xaneiro de 2013 para a construción dunha planta de tratamiento de afluentes nos terreos da concesión de ENCE, e se declare a nulidade de pleno dereito do uso de emisario submarino e a paralización dos vertidos que se producen no mesmo, en resposta ademais á sentencia da Audiencia Nacional que estima a demanda de Salvemos Pontevedra, condenando a administración a incoación do expediente de caducidade da concesión
e adopción de todas as medidas legalmente contempladas para a paralización das actividades e suspensión do uso e explotación das instalacións. Moitas grazas, señora Martínez. De nada. Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda.